Pois moi boa tarde a todos e a todas e benvidos pois un día máis a UNED e este ano con motivo da celebración do Día das Letras Galegas e, bueno, pois aparte pois coa presencia deste artista galego que é Xisco Feijóo, que lle dou unha calorosa benvida ao noso centro asociado, que dende xa é tamén a súa casa. A UNED é a casa de todas e de todos e, pois, de él, como non pode ser de outro xeito, tamén. Así que é un placer para nós contar contigo esta tarde. Hoxe imos facer unha actividade especial que leva por título a instrumentación que acompaña os cantares da música tradicional galega. O ano pasado fixemos unha actividade con motivo de Letras Galegas, contábamos con Branca Villares, que é unha pandereteira e unha artista tamén de aquí da terra, e que nos fixo pois, unha introducción onde foi bastante analizando as letras, os contidos e os temas que se trataban pois, nesta tradición oral. E neste caso, pois, ímonos centrar un poquinho máis na instrumentación e deste xeito pois, pechamos o círculo e facemos a nosa particular homenaxe, porque todos os anos, outro día chamabanme da radio e eu estaba comentando que efectivamente que hasta o ano da pandemia fixemos un recital musical pois con poemas de Rosalía cantados, non deixamos de celebrar o Día das Nosas Letras. Creo que é algo fundamental e que, bueno, temos unha riqueza cultural moi importante e que non podemos perder a oportunidade de festexar isto. Ademais, creo que é moi bonito, moi fermoso, que en Galicia, pois unha das nosas festividades nacionais, digamos, pois sexa precisamente Letras Galegas, porque non celebramos unha batalla perdida, non celebramos unha guerra, celebramos a publicación dun libro. E que cousa máis fermosa que celebrar algo como pois a publicación dun poemario. E, bueno, pois este ano quero recordar que se adica a Begoña Caamaño, que é narradora, xornalista e, ademais, unha figura fundamental da nosa cultura. É unha muller comprometida, unha muller pois tamén moi implicada na defensa do noso idioma, bueno, pois tanto a través dos seus libros, que, por desgraza, deulle tempo a publicar poucos, pero tamén a través da súa profesión como xornalista, pois fixo un traballo excepcional e espectacular defendendo pois a nosa lingua. E, bueno, pois creemos que é unha parte esencial da nosa tradición, da nosa cultura, pois estos cantares, estas celebracións que se facían e precisamente esta mañá falábamos deles con María Sánchez, unha escritora veterinaria, naturalista, que nos falaba da importancia das reunións pois cos veciños, das reunións coa xente do lado e de pararnos, porque por sorte aínda vivimos en un lugar pequeniño e temos a sorte de que nos podemos relacionar e que non perdemos este contacto. Pero moitas veces todo este contacto viña desas festas, desas oportunidades de traballo cando se traballaba e ao mesmo tempo se festexaba. Entón, bueno, a verdade é que creo que é fundamental falar disto e manter a nosa cultura viva. Contamos con Xisco, como ben dixen, que ven de lonxe, que lle agradecemos moitísimo que nos acompañe esta tarde, e, bueno, el é polifacético, digamos, porque é coreógrafo, cantador, bailador, ten unha ampla traxectoria en recuperación e divulgación do patrimonio etnográfico galego, leva máis de 30 anos, pero é novísimo, o sea, leva 30 anos, isto nada, porque o pon aquí, desenvolvendo unha intensa labor de investigación de campo, recompilando música, recompilando baile, recompilando tradición oral directamente das persoas que portan esta memoria colectiva que é tan importante para todas nós. E, bueno, pois, el participou en máis de 20 discos, espectáculos de proxección internacional, con Mercedes Peón, con Budiño, Núñez, Kepa Junquera, etc. Participaches tamén no centenario do Celta,
son o autor da letra. Claro, bueno, é que isto, por favor, isto é unha maravilla aquí, vamos, que é un luxo ter aquí a Xisco. E, bueno, pois no ano 2022 lanzou o seu primeiro traballo discográfico que se titula un nome moi fermoso, Peixe. Que bonito. E, bueno, pois agradecemos, por suposto, a presenza de todas as persoas que estades aquí acompañándonos e que nos vades a dar moitísimo calor e tamén pois das persoas que nos están seguindo a través pois da nosa canle de YouTube, que, como sempre, pois me vou facer un pouco de autobombo e aproveito para pedirlle a todo o mundo que, por favor, que siga a nosa canle de YouTube, porque temos contidos pois estupendos e, bueno, pois maravillosos. E, bueno, pois tamén creo que é importante que nos xuntemos bueno, para reflexionar, para celebrar e para darlle o valor que ten a nosa cultura e a nosa lingua, como non pode ser de outro xeito, e a importancia que ten mantela viva e manter as tradicións que nos identifican como a pobo. Eu quero destacar aquí que, bueno, pois os últimos informes do Instituto Galego de Estatística non nos deixaban quedar moi ben, e, sobre todo, pois hai unha perda moi importante ou moi agravada de falantes en idades máis novas e creo que isto pois ten que empezar ou debería de empezar un pouquiño dende as nosos fogares, dende as nosas casas e que mellor regalo lles podemos facer aos nosos fillos e as nosas fillas que un idioma. Entón, creo que pois todos aqueles que poidades ou que teñas a oportunidade de falarlle ás crianzas en galego, estálles facendo un regalo maravilloso e un regalo para toda a vida. Así que, sen máis, como a quen vides a escoitar a Xisco, pois doulle unha vez máis as grazas por acompañarnos e eu tamén me vou sentar aí quietiña a escoitalo. Moitas grazas, Ana. Bueno, pois moitas grazas a ti por vir, é un placer. Bueno, eu comezo tamén falando. Primeiro comentarvos, agardo me escoitedes ben, se hai algún problemiña ou algo así, solucionamos na hora, porque estas cousas do directo son así, non queda outra. Eu veño vos falar dun tema que leva moitos aparellados, e eu teño un pequeno problema, por chamalo problema, que pode ser unha virtude, pode ser un defecto, que gustame moito falar. Non calo nin debaixo da agua. Entón, a mí moitas veces vaiseme a pinza porque é prácticamente inviable poder desligar, non? Ter que diseccionar, non seccionar, diseccionar certos temas sen mencionar outros paralelos, porque na nosa tradición todo acontecía, tanto na musical, na artística, na sociedade, na economía, na religiosidade, todo sucedía dependendo dunha organización social en concreto. E dependendo que época estemos a tratar, esa distribución social, esa distribución política e esa distribución económica, cultural, pois foi mudando durante o tempo. Ben é certo que hai moitos xeitos de vida que, máis ou menos, os que imos tratar aquí, que perduraron, digamos, sen ningunha variación sustancial durante varios séculos. Estamos falando das pequenas aldeas, pequenos núcleos de poboación, e ben sabedes, supoño que sabedes, que Galicia é un dos lugares que ten máis núcleos de poboación. Moi pequeniños, pero era raro que dende unha pequena aldeiña non se mirase outra no outro lado. E esas aldeas pertencían, esas pequenos barrios ou lugares que chamaban aldeas, pertencían a unha distribución política religiosa que era unha freguesía, unha parroquia. E ese era o centro, a parroquia de tal, que logo pertencían a partidos judiciais, en algún momento, a concellos, noutro, a áreas metropolitanas hoxendía. Digamos que o que foi acontecendo foi facendo variar, pero si hai unha cousa que é bastante evidente, que ese estilo de vida que tiñan as persoas que executaban o tema que imos tratar, a instrumentación nos cantares populares galegos,
o tradicionais, o de popular tradicional un pouco controvertido, non me vou meter nel, pois é certo que mantiveronse, digamos, o fondo, se non a forma se cadra, se o fondo era o casi pois dende épocas medievais ou o que fora. Non son eu especialista nin sociólogo nin etnomusicólogo, son un simple afeccionado que empecéi porque me gustaba a coller o coche e ir polas aldeas e gravar, e aprendi moito esa xente, logo dediqueime a ler, pero non teño unha formación académica, e creo que os saibades, non tiven daquel momento a oportunidade, non? Na miña familia ser músico era pan para hoxe, fame para mañá, entón había que facer unha carreira superior doutra índole, co cual fixen químicas. Apliqueino moito despois na danza polas partes matemáticas e xeométricas, non? De dibuixo técnico, abatemento en punto en plano, entonces como se pecha unha roda, como se abre, bueno, non vimos a eso. A cuestión que vos quería falar é dunha sección da parte cultural, porque moitas veces falamos de folclore, non? Os grupos de folclore, eses grupos que se visten de tradicional ou pseudo-tradicional ou que poidan, van facer actuacións, pero o folclore é unha palabra amplísima. O folclore abrangue gastronomía, abrangue arquitectura, que tamén todo eso está relacionado con todo o que imos ver hoxe. Traio aquí un mogollón de ferrallada. Por qué? Porque voume xa ir centrando porque acontecía que en certos momentos da historia, e eu non me vou alargar moito máis do século XX principios, porque a xente que me informou a min, eu cando empecé nos anos 90, puden gravar unha señora ou un señor de 95 anos nacer a finais do 19. Pois hai que botar contas, eso non hai que tal. Pero logo, co paso dos anos, cada vez fun gravando a xente que naceu no 1910, 1914, 1920, 1930. Entonces, digamos que, inda que o fondo era o mismo, a forma foi cambiando bastante. Estamos nun século controvertido, tanto para a nosa instrumentación como para as tradicións, como para a vida na sociedade rural, como para todo este tema que vamos a tratar dos instrumentos e, como non, para a lingua. E, como non, para a sociedade rural, que está a quedar vaciada, ben sabedes, por emigracións e por busca de oportunidades. Nada que non ocurrise dende antes dos romanos, o sea que a xente buscaba a vida maravillosamente. Ben, falando de cantares, hai unha parte dos cantares en Galicia que non levan percusións. Digamos que hai xente que os califica por porcentaxes, pois é un 15%, un 20%, non é unha porcentaxe altísima, aínda que a xente cantaba moitísimo, continuamente. Se fase hoxe en día pola rúa, chamante tolo. A mí teme pasado de ir preparando unha aula para a escola onde traballaba e ir musitando, e pararme nun semáforo, e cando me dou conta xa levei a voz e os do lado así. Este tarao, pero daquel tempo, falábame a xente dantes, os meus avós, a miña familia tamén, que un saía pola solaina, eu por unha xanela, escoitaba cantar unha persoa aquí que iba cas vacas, outro que iba por lá, outro que... O cantar era unha cousa usual e diaria, pero si é certo que os cantares con percusións tiñan unha función, e era a función de acompañar as voces percutivamente para facer bailes. Bailes que eran absolutamente necesarios para a socialización. Porque na época que vos estou a falar, nesa época, a sociedade dividida nesas pequenas aldeas, núcleos urbans de, a veces 5 casas, ás veces 15, ás veces 12, non moito máis. O mellor se cadra había 200 personas en cada un. Estamos falando en épocas álxidas de moito traballo no agro, no cual, vou non dicir así de duro, as familias, os matrimonios, tiñan fillos como quen ten coellos. Porque precisábase man de obra para traballar. E eu sentín algunha muller decirme, era maior desgracia perder unha vaca que un fillo. Porque unha vaca non te recuperabas económicamente. E dun fillo, mellor se cadra tiñas outro. E acabouse. E era así, non era que non se tuvese amor polos fillos, entendédeme. Que pasa? Que o mellor, se ti tes unha familia con un matrimonio que ten 12 fillos, 10 fillos, 8 fillos, nenos e nenas, non? Unha diferencia entre eles de 10, 12, 14, 15 anos, non? Pero tamén hai unha tía, unha abuela solteira, unha madriña tal, un primo que veu de fora, xunta hasta 15, 17 personas por casa, co cual un núcleo tan pequeno tiña vida. Había jolgorio, había farria, había densidade, había sonidos, había ruido, había vida.
E cando a xente estaba a traballar nos campos, ou xuntábase para traballar, certo tipo de outras cousas, facía vecindade, porque era necesario a colaboración entre veciños. Porque para traballar os campos, esta muller que está aquí, ou dese que está de Vigo, véndonos, porque vin unha lista de Vigo, e que eu como son de Vigo, e Begoña Camaño tamén, pois teño que dirixirme, pois para traballar o campo deste veciño, tiñamos que ir todos, os dese núcleo, non? E todos traballábamos para esa persoa. E esa persoa nos dábanos o que tiña, coitada, se era máis pobre, pois daba ao menos unha taza de viño, un pouco de caldo, e o mellor traballabas pasado mañá para aquel outro veciño, que tamén vin alguén de Santiago, ou algunha, pois íbamos todos a traballar para ela. Esa comunidade, esa vecindade, facía que sempre houvese, digamos, interrelación. Pero está escrito, non o inventei eu, que esa interrelación tiña unha parte perniciosa. E cal era? A consanguinidade. Se ti te interrelacionas só con esas 15 casas, acabas sendo Borbón. Perdón, isto non o debería decir, o mellor non UNED. Perdón, ou acaba sendo o que poidas. A cuestión está en que como se distribuía a sociedade gracias a todo isto que imos empezar e empezou xa. Pois de tal maneira que as mulleres, dai o feminismo tamén de Begoña Camaño, eran as mulleres as que herdaban directamente, case obrigadas, xa despois xa vos falo, herdaban, conservaban e mantiñan e modificaban segundo a moda e transmitían ás súas fillas e ás súas netas toda esta tradición oral. De tal maneira que eran as mulleres as que tiñan obriga de saber tanxer calqueira destas cousas que ides ver aquí. E ten unha razón de ser. Xuntábanse elas decían, imos facer unha baila esta noite. Elas buscaban un lugar. Se cadran na casa dun veciño que tiña un poquinho de potencia, tiña unha corte de 7 vacas. Quitaban as vacas, quitaban o estrume, botaban area, adornaban con ramallos, no mellor dos casos, e preparaban un escote, se tiñan para o jaspo o candil, para tal, e xa tiñan un lugar de baile montado. Perfecto. Como anunciaban o baile, subíanse un alto, e dende o alto botaban unhas cantigas, o aire. De tal maneira que os do val que estaban a traballar no val, mozos, homes, de todo, sentían cantar cara a arriba. E cantaban cantares como este. Nesta noite yo serán e non me deixan ir a ele. Con notas moi alargadas e todo moi pausado. Coitado do meu amore, quen ha de ir bailar con ele. Xente que estaba nos campos, o que sentía, se era de moi lonxe, porque daquela, claro, non había ruido de coches, non había estas cousas de ruidísimos e tal, eso alargábase e sentías a 5 kilómetros. E sentían esta noite e serán, sentían bourear. Pero boureaban dalí. Entón, chegaban a casa, seábanse, e os mozos, os homes, eran os homes, non as mulleres. Aí faltamos a un dos índices destes maravillosos cubos que se está desenfocando, fijadevos nas mensaxes, pena que está en castelán, perdón. Pero, bueno, entendémolo. E aí, o que facían eran os homes xuntábanse, se cadra na fonte da súa pequena aldea, machos, varóns, solteiros. E hasta que non chegaba o último non salían a andar polo medio do monte a aquel lugar onde sentiran cantar. E que ao chegar ali, topaban a un mogollón de mozas daquela aldea. Elas non lles estaba permitido salir a outras aldeas de noite. Elas eran as dali, as daquel lugar. Eran os mozos que viñan daqui, da lá, da colá, e había que lles dar música. E aquí non teño, védela, gaita, acordeón. Todo eso había que pagalo. Os gaiteiros cobraban máis nun día de festa que nunha semana de xornal. E os acordeonistas tamén. E se ti querías facer un baile de mozas, non había para lle pagar. Quen facía o tocadiscos? Quen puña Alexa? Non dá. Facíana as propias mozas. Como? Utilizando instrumentos de percusión e o sistema de cante, que eso é o seguinte speech. Vamos empezar con un instrumento ad hoc feito
para a materia, pero contóvolo despois. O primeiro que lle votaban os mozos que entraban, os mozos entraban no sitio, no lugar, e veían que dúas, non facía falta esta cousa de hoxendía de bandas de pandereteiras a 15, a 18, non. Dúas, nada máis, unha sola coitada, non podía. Pero dúas, unha máis a compañeira, coetánea, amigiña, pois agarraban unhas pandeiretas, por exemplo, neste caso unha pandeireta, e botaban un baile solto, que se lle dou de chamar jota toda a vida. Antiguamente eran antigos fandangos. Nunca sentín o término xota, aínda que, bueno, pois, porque sempre foi coa grafía G, non? Entonces, e con eso, puñanse de acordo entre unha a outra e decía, cal vamos votar? Esa bonita, esa... E unha delas empezaba a cantar. Porque as pandereteiras cantan hoxendía solo unha. Contóvolo despois. Esa primeira foi boa. Viva, viva, que me axuda, máis que me de axudar, viva ngor da miña terra, melor do meu lugar. Ai, la, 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 ai, la, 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 la. Gracias. Pois é curioso porque empezaban dúas, nada máis, dúas raparigas, empezaban dúas. E quen empezaban? Decidían entre elas, o mellor se cadra eran 18, 20, 25 rapazas, que podían facelo, porque a elas dábaselle clase nas cociñas das casas, as aboas, as nais, dabanlle clase ás nenas. E polo medio os nenos, o mellor se cadra metíase e aprendían, pero eles non tiñan obriga. Elas tiñan obriga de saber tocar para que cando tivesen edad para ir ao baile, tiñan que tocar tamén un turno de X tempo para que as outras bailasen. Non iban ir toda a noite a mover o rabo, e que as outras estivesen esclavizadas tocando e non poderan vocear, porque o que primaba era bailar. Por eso só cantaban dúas. E esas dúas raparigas que estaban cantando tiñan que botar toda unha xeira, toda unha quenda de ritmos, que podía durar 15, 20 minutos, 18 minutos. Empezaban pola jota, logo a ribeirana e logo uns agarrados. E utilizaban en mogollón de sitios este tipo de instrumento. Este xa é sofisticado, porque hoxendía estamos nos días que estamos. Hoxendía cada anseu ten a súa pandeireta. Hai xente, incluso personas, que teñen a dúas ou tres, unha con ferriñas templadas, a outras con jarabados, con pinturas, tatús, o que lle queirades poñer. E todos, cada en súa pandeireta, nunha fonda de diseño, de Bimba e Lola. Daquel tempo, coitadas, tiñan o que tiñan. E tiñan unhas cousas comunais. O mellor se cadra, que é isto? É un aro dunha peneira, dun cribón. O sea, collíano, se estaba medio vello e estaba medio roto a parte do tamiz, non? Pois, falaban cun veciño o que tiñan no que tiñan na casa e se mataban un carneiro ou unha ovella, cando secaban a piel, eu teño sentido a moitos vellos que decían, eu cada vez que mataba un carneiro deixaba a piel a vista secar, o pelico,
porque sabía que me iban roubar, pero era para eso. Era para que me roubaran para facer as panderetas. E ao mellor, cando tiñan as panderetas feitas, tiñan unha, ou tiñan dúas comunais para todas. Isto chamase pand, que significa curvo. Pand, o que sea. Curvo, por eso os tellados pandean e temos panza. Vale? Pandeireta, sufixo eta. Pouquiño, vamos a ver. Sufixo eta, a ver, en galego tiña que ser pandeiriña. Que fai a pandeireta aí? Vale, pois resulta que na nosa terra casi todas as cantigas antiguo que falan deste instrumento falan do pandeiro. O pandeiro que namora ten ferriñas na varanda. Viva quen anda de amores, viva quen de amores anda. Aunque vou po fiadeiro, non vou por fiar na roca. Vou por tocar o pandeiro que esta noite a mí me toca. E pa máis inri, logo falaremos do que lle chamamos nos pandeiro, que si pand significa curvo, xa me diredes. Xa me diredes. E isto chamabanlle de antigo pandeiro. Imos loitar contra os elementos do século XX e chamarlle pandeiro agora. Díxome Chisco na UNED que era pandeiro. Non se lle volve chamar... Bueno, eu non vou poñer con gerras. Se é pandeireta, pandeireta e marda. Que sone, que toque e que non se deixe de facer. Ese é o que hai. Despois da jota botaban unha muiñeira ribeirana ou que fora. Xa digo, aquelas dúas tocoulles o turno e as outras a bailar cos rapaces que viñan de fora. A rula foise queixando que lle roubaron ao niño, quen tomando facer rula tanto a beira do camiño. Ai la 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 la. O que non canta nin baila, que ben facer o serán, aprender 4 mentiras para ir contar mañán. Ai la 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 la. E así botaban as cantigas que lle viñan á cabeza. Porque as pandereteiras empeza unha sola? Porque daquela das dúas amigas, ou 3 como moito, ou 2 e un rapaz que lle quería, que lle apetecía, que tiña a moza ali cantando, daquela, tú non sabías o que iban a cantar. Aquela que era máis repoleinuda e a que sacaba pa diante botaba a primeira que lle viña a cabeza. Por exemplo, eu que sei, unha de Muiños. Esta noite fun o muiño, nunca cheo o miño fora, a cadela de Mariño roeu nunha perna toda. Ai la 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 la. Bueno, a outra, cando sentía cantar, esta noite fun o muiño, nunca cheo, entraba, e entraba máis tarde, porque non sabía, non eran telepatéticas, non tiñan conexión aí. E cando lles parecía, despois de 5 ou 6 cantigas, botaban unha despedida. Vou a dar a despedida, vou a dar a derradeira, acabou o chiculate, rompeu a chiculateira. Ai la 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 la. E isto así é porque unha paraba ya do lado. Pum. Facíase así. Pois, con isto, o que facían? Era moi curioso, porque vos contade que hai 2 raparigas de 13, 14, 15 anos, 13 anos, 14, tocando a pandeireta, botando a súa quenda de baile. Primeiro unha jota, o ritmo que... Despois a muiñeira, o ribeirano, o que lle chamen, e ainda lle quedan os agarrados. Pero ben, elas son coleguitas desta moza que está aquí. Da outra de Viveiro tamén, que vin antes na lista. Entonces saben se o rapaz que lle vou a sacar é o que lle gusta ou non. Se coincide que te sacou a bailar a ti o rapaz que che gusta, botoche unha jota de 18 cantigas. Unha outra te teño aí bailando con el e tú... E unha ribeirana de 14. Se cadra quen che sacara a bailar non era o rapaz que che gustaba, tú tiñas que bailar con el. O sea, como llevar a decir que non a un que entra pola porta organizadora do baile?
Tiñas que lle poñer unha excusa. Non, que esta noite pisoume un pé unha vaca, pero se che pisou un pé unha vaca, pisoucha pa ese e pa outro. Entonces, así tamén era a solidaridade. Solidaridade de que todo o mundo tiña o seu turno de baile. Porque tiñan que decir casi prácticamente que sí a ese baile. E esa muller que lle dixo que sí a ese home, tiña que bailar, igual que as que tocaban a jota, muller e os agarrados. Todo. Con esa persona. E seguían coas panderetas e botaban o agarrado. Eu vou botar un deles, porque agarrados, dependendo da época, había máis. Canto máis anos 60, 65, 70, xa se botaban hasta tangos. E logo morreu a cousa. Digamos que hai unha xeración que o perdeu. Pero vou botarvos, por exemplo, unha rumba. E siguen coas panderetas, Os que andan no torreiro andan ben aparillados, os que andan no torreiro andan ben aparillados. Eu se fora padre cura xa os tiña casados, xa os tiña casados. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Esta, como non bailaba naide, que xa mo teñen feito, unha cantija e pa casa. Hai torreiro para bailar, Ben, acabamos de empezar con un dos instrumentos raíña da nosa tradición, porque é certo que o mellor o rei a gaita, o que queirades, pero as pandeiretas eran unhas cousas máis usuais. Pandeiretas ou pandalgo, porque logo veremos aquí. Pero estamos a falar de instrumentos manufacturados para esa función. O sea, ninguén facía unha pandeireta para ir levar o gran, que algún día levaran o gran para sementar nunha pandeireta, non digo que non. A ver, eu faría o que o tiña. Pero que era, ese era o seu uso, non era tal. O uso dela era estar colgada nunha cociña, por eso tiña un furado, non para meter o dedo, para colgala na cociña, de acordo? Agora son todas con rebaixe. Moda anos 80 pa aquí, todo. E a min non me gusta, non me gusta. Pero bueno, a ver, cada can que lamba o seu ramo. Coas panderetas o que facían era eso, instrumentos manufacturados para ser instrumentos. Logo veremos outros. Guai a pandeireta, pero que resulta que hai unha cousa, que entre unha pandeireta e outra, esta é bella, Non é antiguísima, pero é bella, Xa vedes máis ou menos os tamaños. Un cando mira a fotografía antigua, observa que ou as mulleres que tanxían as pandeiretas eran pigmeas, que é certo que as mulleres antes eran máis pequeneiras, O sea, así que metro e medio como moito, pero aquelo, non os pandeiretos que mete medo. E para eso hai unha teoría, que cando empezaron a facerse, que a xente xa tiña un carto, porque xa traballaba desto, xa traballaba daquele outro, e xa tiña un carto, empezaron a venderse polas feiras. E tú tiñalas así de grandes, con 11 pares de ferriñas, voulle poñer por caso a 4 reás. Si tiña 11 pares de ferriñas, eran 3,5. E se tiñan 9, eran pequeniñas, ao mellor eran 2 reás. E a xente, eu creo que por culpa deso empezou a comprar pandeiretas pequeniñas e aparecen pandeiretas moi pequeniñas. Canto máis antigo, máis grandes. Isto é outra pandeireta, igual que aquela. Pero resulta que había lugares de Galicia onde se tocaba como no resto do mundo. Os galegos somos un pouco soberbios niso. E facemos ben, que carallo. Por qué? Porque decimos que o resto do mundo toca ao revés. Nos utilizamos a percusión utilizando a man diestra, a que move, non? Se eu son diestro a dereita, e movemos o bicho. E é o único lugar do mundo que ocorre eso, hasta onde sabemos. De Montes de León para lá, e incluso en certas zonas de Galicia, collen un instrumento coa man contraria, coa man non hábil, que non quere dicir que non a movan, axudan aquelo un pouco, pero que moven a man libre de pesos. E os galegos decimos que o mundo toca ao revés. É así. Pero hai unha zona que é moi interesante, que non sabemos moito porque hai unha teoría. Eu estou aquí, isto é un centro de estudos,
tamén para ser arriscado, e aínda que non soltar teorías para que os que estades dentro das casas, os que estades aquí, máis rebatades e que se estableza debate. Pero sí é certo que hubo zonas onde hubo moito wolframio, e esa é unha das teorías que hai, e viñeron moitas empresas de fora que eran as que tiñan a tecnoloxía no século XIX. Aquí non había industria todavía, ou industria de altos fornos, País Vasco, etc., e viñan a explotar o wolframio esas empresas. E esas empresas traían a tecnoloxía, os xefes, os directores, subdirectores, encargados, e a man rasa era o local. Pero claro, viñan familias enteiras, e viñan vivir a vila, normalmente. Pero no século XIX hasta esas familias tocan a pandeireta. E xusto temos un toque de muiñeira na zona de Padrón, a estrada Cuntis, viva el wolframio hasta aquí, tocado coa outra man, e que coincide prácticamente exactamente co toque vasco, pero que utilizaban. E eu conocí unha señora de 86 anos, estou falando no ano 98, que me decía Chisco, chamábase Balbina, de Carcasía, Padrón, decía Chisco, miña nai tocaba con esta man, como en Galicia, pero cando era nena viñan as señoritas de Padrón tocando así e era la moda. Claro. Entonces botaban cousas como estas. Deste tema teño unha versión no meu disco Peixe que lle chamo Animal. Se alguén non nos coitou, pode escoitalo, Spotify. Teño un can de palleiro que de noite anda ceibado, ten cuidado, Maruxiña, Maruxiña, ten cuidado. Ai, la la la, i la la, i la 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 la. A trona. Rosiña estaba descalza, Rosiña porque quería a casa dos zapateros, Rosiña ben a sabía. Ai, la la la, i la la, i la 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 la. Canta de todos xeito, canta de todos xeito, xa que levamos la zona, levaremos lo proveito. Ai, la la la, i la la, i la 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 la. E eu metinlle da estrada aí no disco, mezclei o de Carcasía co da estrada, que decía, perdón, da casiña en Cuntis, que isto é moi curioso, porque o nojal, a nojeira, a madeira de nojeira, cando está seca, pesa pouquísimo. É unha madeira que non pesa pouco, o sea, das que hai, pouquísimo. E cantaban, era de nogal, o santo, era de nogal, por eso pesaba tanto animal. E aí estamos. E como é certo que nós temos moita fortuna de conservar todavía, aínda que, como dixo ben Ana, a dirección é terrible. Eu non quero ser pesimista, porque no mundo tense dado tantas cousas, non? Os anos tolos da liberdade dos anos 20, con el Charleston, e de repente, tracatrá, el nazismo, bum, todo para atrás. Nunca se sabe en que vamos ir. A ver, a dirección real é terrible, a do uso do galego. Porque se o falamos os que vamos de 50 para arriba, os de 60 para arriba, non somos o futuro. Espero que teñamos moito futuro todavía, pero o futuro son os pequenos. Eu non parei este ano pasado e veño onte dun instituto da Caniza. Naide. Acaboume falando un pequeno ali porque non lle insistín nada. De tanto falarlle galego, acaboume contestando. Pero naide. E é terrible. Esperemos que dé a volta. Pero non hai tradición máis bonita que a outra. E falando desto, de como se utilizaban as pandeiros, panderetas, con as ferriñas, unha lata que teñas na casa de sardiñas ou de aceite, cortábana, facíanlle un formiña, porque a xente era curiosa. Puñalle, unha casa puñalle 4, outra casa puñalle tal, cada un, non había dúas iguais. Pois, a min enseñaronme unha, por exemplo, do Bierzo.
as cantigas en castellano, ten que ser. E o toque, rabioso, un compás destos raros. Dicen que laran, la fuente para beber. Ole y ole, dicen que laran, ole y ole, y no la acaban de hacer. Al pie de un árbol sin fruta me puse a considerar. Ole y ole, que pocos amigos tiene. Ole y ole, el que no tiene que dar. ¡Oh! ¡Hey! Por debajo del aro de mi pandero, como veo lo malo, veo lo bueno. Acuérdate, madama, cuando te regale la cinta para el pelo, la hebilla para el pie. Ole, ole, madama, de ti me enamoré. ¡Oh! ¡Hey! Instrumentos manufacturados para tal ocasión. Algo. Se queremos chamar pandeiro, como era de antigo, pandeiro. Casi todo o norte da península, considerando esa esquina noroeste, chamaballe pandeiros. De feito, chamanlle pandeiro en comunidades do norte, Cantabria, etc., pandero. E máis cara ao sur, cara a Andalucía, chamanlle pandereta. E se supón que nos collémolo préstamo dese nome. De acordo? Pero resulta que nos temos aquí en Galicia, por coñecemento de todo o mundo, este outro instrumento. Que é certo que hai en todas partes, o sea, hai en Salamanca, hai en Zamora, en Asturias, aí non podemos separar moito. Sepáranos, en caso de separar algo, que nin siquiera nos separaba, porque canta xente non iba de aquí a traballar a Castela e a donde fora, e nunca morreron coa fame, falaron e se comunicaron e viñan falando español. Encantados, con cancións daquelas. Utilizábase moito. Eu teño tamén a teoría, tamén non é miña sola, pero que en Galicia non o hai tanto porque perdeuse moito antes. Isto está manufacturado con un bastidor de 4 esquinas con cousas dentro, había de todo. Que bonito a xóuxeres, sí, claro, a ver quen tiña para comprar as xóuxeres na feira. Eso xa era un pandeiro de filla de traballador de Citroën en Vigo. Sí, pero metíanlle sementes, trozos de chapas, e a maioría deles, a ben certa maioría deles, non o 100%, pero a maioría deles traían por dentro uns bordóns, pegados a piel por dentro, de tal maneira que sonaba como unha caixa destas de tocar cos palillos, unha caixa de banda de música. Facía porque os bordóns tocaban. Que pasa? Que cando se recuperaron eses pandeiros antigos das aldeas, aquelos estaban, os pobres estaban desfeitiños, os bastidores de madeira picados a polilla, os bordóns xa flojos, entonces ninguén se lle ocorreu poñelos a luz e mirar se tiñan ou non tiñan bordóns. Pero casi todos aparecen con bordóns, con 7, con 2, con o que fora. A teoría é que isto aparece incluso nas miniaturas de Alfonso X Sabio, unha pandeireta non aparece. E isto tuvo que ser un instrumento oculto. Hai un mogollón de tradicións que se falaban en Cedeira, que acompañaban as procesións con pandeiros tocados por 2 personas enormes, pandeiros máis pequenos, e que unha cousa que estivo na parte culta chega a popular e sexa aceptada, costaba traballo, porque era unha deshonra. Quero dicir, meter en algo pagán, tan pagán como a socialización e o enamoramento e hoxe bailo contigo e acabamos nunha xesteira, instrumentos que eran para culto. Ainda así había quen os tocaba. Unha señora de Soutomaior tocaba moi ben Maruja Grande Sobral, dun barrio que lle chaman As Cortellas, e había outra señora que lle chamaban Concha do Canizo, Concha Luís Seoane, da Gudiña, e son quizá os referentes que temos en Galicia. Hai moitas máis, pero digamos que son as que tiñan unha técnica máis depurada. Vou intentar facervos algo con el. Pandeiro. Chamado. Os vellos non se liaban, porque algo que hai nesas caixas é a educación. E unha cousa é non ter formación porque non foches a escola e outra cousa é non ter cultura.
E a xente de antes tiña unha cultura enorme. Quizá non tantas letras, entendendo letras como formación, pero unha cultura brutal. E non se liaban a manta cabeza. Isto é un pandeiro, sí, pero de 4 esquinas. Esa cousa redonda cadrada, xa está. E decían, eu que tocaba? O pandeiro de 4 esquinas. Curiosamente, en Portugal chaman Yadufe, en Marrocos Daf, e aquí, según parece, desde as liortas con Portugal, que duraron anos e anos, aí, rascando, hai un edicto do século XIV, según parece, que pon que se lle vai chamar a todos os instrumentos de man pandeiro. Punto, se acabou. Sean cuadrados, sean arriba, sean abaixo. E desde esa, non temos a dufe, temos pandeiro de 4 esquinas. Entra a bailar galanse, entra a bailar agora, entra a bailar galanse, que a foliada vai boa. Ai, a la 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 la. Este pandeiro que toco, este que teño na man, é da miña cuñada, da muller do meu irmán. Ai, a la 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 la. Vou a dar a despedida, despedida vou a dar, tua nai quedou sen dentes de tanto roer teu pai. Ai, a la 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 la. E isto é como tocaba, por exemplo, a Jota Maruja Grande Sobral. Pero a señora Concha Luis Seoane, outra esquina, agudiña en Ourense, facía un toque moi especial, que non tocaba solo co el, sempre tocaba con ela panderetas. Ela decía que ela sola co pandeiro, coitada, que non facía. E iso que o sonar, porque este tipo de instrumentos teñen o son cando os entendes e os asimilas, como que teñen seu peso, a súa densidade, e ti deixas que o peso te axude a tocar. Non eres tú o que lle bates, non sei se me entendedes o que quero dicir. E cando xa están socializados, sacas un son que mete medo. Se non tens que estar aí reventado. Bueno, esta muller facía as muiñeiras desta maneira. O querer e o non querer, posto está nunha balanza. O querer te foi meu gusto, olvidar dunha venganza. Ai, lela, ai, lela, ai, lela, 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 ai, lela, ai, lela, ai, lela, lela, lela. Debaixo da trubisqueira saleu a perdiz cantando e dixo yo perdigón e mundo e vámoslo andando. Ai, lela, ai, lela, ai, lela, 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 ai, lela, ai, lela, ai, lela, lela, lela. Vou a dar a despedida de rosas e carabeles e tamén de cosas dulces para que de min te acuerdes. Ai, lela, ai, lela, ai, lela, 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 ai, lela, lela, lela. Hasta aí. Normalmente eu acabo con este instrumento porque é espectacular, e aí claro, igual que la panorama, hai que acabar co show maior. Pero hoxe tócame falarvos primeiro dos instrumentos manufacturados para o efecto de ser acompañantes do canto, non para outra cousa. Isto tiñalo ali na cociña. Isto aparece curiosamente, apareceron moitas antigas e hai xa moitas reproduccións, sobre todo en pallozas da zona, tanto galega, Navia de Suarna, Cervantes, as Nogais, algunha zona de Ourense, do Oriente, a
aparece o Barco de Valdeorras, a Rúa, etcétera, etcétera, e aparecen moito tamén na zona pegada a nos, asturiana, lleonesa, en Candín, bueno, aldeas así, bueno, Balouta ou o que fora. E aparecen diferentes totalmente, unhas máis anchas, outras máis estreitas, como vos decía, que era primixeniamente, as panderetas, porque cada casa facía as súas. Entón, se había unha persoa moi astuciera, en algún momento, no ano 27, porque eu non podo decir que, no mellor, 20 anos antes fora así, é que non o podo decir, pois aquela persona que tiña manitas facía como esta. Esta é unha copia dunha que apareceu nunha palloza de Piornedo, a que é palloza museo do Xiso visitable. E é curiosa, desde aí non o veredes, se non se colle a cámara, porque dentro de cada par de ferriñas ten outro par de ferriñas máis pequeniño, metido aí dentro, que nin se ve, porque está de moi longe, e ten desperdicias. Xa estou vendo eu. Bueno, moitas delas aparecían, isto vedes furado aí, non? Curiosamente, eu as teño visto tocadas co dedo polo furado, porque son moi grandes, e collelas así non dá xeito. Sin embargo, as panderetas, pouca xente teño visto meterlle o dedo. E o que se facían polo furado era colgalas das cociñas, entón estaban negras como mis pecados. E ali estaban, porque eran nas cociñas das casas, esas cociñas de palloza chulísimas, que teñen unha lareira, ahora sí, chulísimas para ir de visita. Vive tú nesas condicións. Que, a ver, sin internet, sin Google, bueno, pois xa está. Moitas delas eran tocadas de certo xeito, entón adaptábanas. Esta, por exemplo, faltan as ferriñas todas estas de aquí, dentro do furado. Porque un dos xeitos de tocar que había nesa zona era apoialas na barriga, e para que ellas iban botar, para que se cortar. Sin embargo, outras son todas enteiras porque non utilizaban ese sistema. E de aldea en aldea se tocaba dunha maneira totalmente diferente. Eso sí, eran infernais. Un par delas, como moito, ou unha acompañada de outro instrumento calqueira. Uns palillos tocados en riba dunha mesa. Uns palillos que se facían a navalla na hora, ali, collando ruizos ou tal, e xa estaba. E isto, por exemplo, vou vos decir, un dos sistemas de tocar, por exemplo, era colléndoa como collen en todos os lados e utilizando a man dereita, non? Así. E con isto empezaban o baile suaviño de muiñeira, así, moi paseniño e incluso aí con que hai que ter. E cando empezaban a cantar, que iban botar o punto, que ese paso máis bravo, que se botaba entre as parellas, metíanlle máis caña. Vale más la cara blanca de los mozos de Balouta, vale más la cara blanca de los mozos de Balouta, que toditos los de Rao vestidos de buena ropa, que toditos los de Rao vestidos de buena ropa. E volven a paseniño. E aí pensan que paso van botar despois. Outro diferente, para picarse. Si te toco la pandeira, María, es porque quiero. Si te toco la pandeira, María, es porque quiero. Hay que amores en el valle no los tengo. Que amores en el valle no los tengo. Pero en certas zonas, como por exemplo, xa tirando a Balouta, un pueblo que lle chaman Suárbol, apoyaban na barriga estou xa tronando, Javier. O lugar de San Román y todos sus alrededores, o lugar de San Román y todos sus alrededores, terra de moitas castañas, vivan los apañadores. Terra de moitas castañas, vivan los apañadores. E pasaban o millor a jota. Sistemas de tocar.
cada aldea seu. E diríades vos, como? Pois porque ali sí que estaban máis aillados e cada un tiña o seu xeito para conseguir a mesma función. Dá igual que toques unha outra, dá o baile. E iso é o que cumpría. Pajota, vou vos tocar un, digamos, o máis heavy metal. Porque eran un pouco punkis, Eso sí. Come bello para me fartar de rir. Había unha señora chamada María nun pueblo que lle chaman Coro, Navia de Suarna, pero ela era nacida en Balouza. E cando nos tocou isto, tiña 96 anos. Muller pequeniña e aquela pandeira parecía unha astronomía toda ao seu redor. Puxenlle la cama alta para que non poida subir. E nos estábamos a bailar con outra veciña máis nova, ali, no medio da eira, ao lado do hórreo, nunha casa grande que foi ela, que logo, si me dá tempo con todo. E cando pasaba a segunda parte, achegábase correndo e facía ligero! Ligero! Si sale al campo lo lleva al aire, lo quema el sol. Morena por ser morena, de los morenos la quiero yo. ¡Ligero! Subir un poquito. Vais no tempo, falo moito, Con isto vou intentar bulir un pouco, porque senón vai ser nosa vida. E así, eso eran varios dos instrumentos, manufacturados para tal efecto. Seguramente os que estades nas casas ou vos, tendes algún que se vos ocurra, que era, digamos, artellado para facer música, para cantar po baile, estou a falar. Porque logo había unhas matracas na raya con Portugal, pero era máis para, que eu saiba, para acompañar gaiteiros ou acordeonistas ou o que fora. Había o que eran as culleres. Non, porque as culleres non estaban feitas para... Hoxe en día sí, podelas comprar un artesano e xa viñen unidiñas por detrás e non te tes que matar nada. Daquela eran unhas culleres da casa, que se eran de pau, en tempos eran de pau, pero se eran destas de alpaca, pois de alpaca, e triqui. Pois empezamos con eses instrumentos. E eu que son así, de trapalleiro, porque son trapalleiro, e porque me apetece. E así. Unha das cousas que tiñan nas casas, tiñase moito, non para beber diario, pero hubo unha moda do anís, por si viñan invitados, porque tú a mellor se cadras hasta nin che gustaba, non sei. O que tiñas era licor café ou licor, sobre todo, onde era meu pai era zona de viño, había moitos licores, non? Entonces bebíase daquelo, pero unha copita de anís, por si viñan visitas, había que ter. E aquelas botellas tiñan un labrado, non? Pero aquelas era de vidro de verdad. Hoxe en día, as que eu aviso vos, porque se vos gustan o anís e as botellas para tocar, as de hoxe en día son dun vidro diferente e saltan as lascas para tocar. E chegan a ser perigosas, porque te poden soltar rompen enseguida. É así. Entón eu me collín unha, como non bebo anís, bueno, da igual, non quería facer publicidade, tamén podía facela con anís el mono ou lo que fuera, pero esta, como ten un dibuxiño así moi pequeno, con isto enseguida montaban unha festa e cantaban un ferriño, co que fora. Teño un amor en Rianxo, outro en Vila García, para ver os meus amores teño que cruzar la ría, teño que cruzar la ría, ay la la la, ay la la la. E ti te lo non mo queres dar, de
despois de bella alo de salar, alo de salar, alo de salar, e ti telo non mo queres dar. Vai por vos. Tiñamos estas outras, por exemplo, que isto era o multiusos. Isto era unha maravilla. Enteréme non hai moito, relativamente en anos, unha función que tiñan que pareceu moi curiosísima. Porque eu quería pensar, dígovolo en serio, isto é un produto do mar, dáse no mar. Ainda que non se dá mar adentro, que casi na beiriña, dáse no mar. Son cunchas de vieira, logo. Hoxe en día está moi de moda e sona moi ben e moi transportable as de zamburiña ou volandeira ou o que fora, que está guai porque é a mesma función. Se cadra daquela non valían. E unha das cousas que me enterei non hai moito é que habías en moitísimos sitios para vaciar cabazas. O sea, para vaciar cabazas. Os calacús ou... Pois que o tiñan e con el, a ver, dá xeito. Bueno, pois xa temos un uso e xa temos tamén un porqué, quizá un porqué, aparecen en lugares onde que pintan as cunchas en Burgos ou no medio dos castelos do Loire en Francia, ou que sei, tal. Según parece, os arrieiros que vendían, aparte de viño, que era a súa primeira función, outro tipo de enseres, tamén as levaban para vender, según parece, porque o comerciar con elas. Logo estaba o uso dos peregrinos, que tamén hoxe en día é un uso turístico, non? Máis ben decorativo, nun sombreiro, pero que hoxe en día o camiño faino máis ben todo o contrario que antigo, de orixen. De antigo eran xente pobre que non tiña nada e que o mellor tiña que pagar unha penitencia porque tuvera un delito e dabanlle escoller o vas a cadea ou faz o camiño a Santiago cun saio e nada máis. E vas polas portas pedindo unha cuncha collendo agua das... E hoxe en día eu non quero facer publicidade, son muestrarios del Decathlon. Es así. O caso que se faja. Bueno, logo tuveron outro uso. Eu na casa dos meus avós, por exemplo, utilizaban moito de ceniceros. Sí, o sea, de borralleiros aí eso moitísimo, para poñer unha vela ou po que fora. Logo veu Disney. Claro, e así. Pero unhas cousas que se utilizaban e que era moi chulo era para tocar. Porque a xente antes, con isto é unha das conclusións que quero ir empezando a chegar con todo o que teño aquí, era moi astuciera. E se había que facer baile, porque o baile había que facelo. Eu conozo un mogollón de sitios, de verdad, con relatos onde do inverno, dende a época das vendimas esfolladas, falando de setembro, outubro, xa viñamos agosto, ata Coresma, despois do Antroido, facíanse bailes casi todas as noites, non de sábado nin de venres, casi todas as noites, porque todas as noites xuntábanse a elaborar o produto recollido do verán. Moitas cousas que se recollían do verán, como o liño, por exemplo, sementábase, traballaba e metíase, guardábase e logo no inverno traballábase, espadelábase, mazábase, tiña todo un proceso, non? E aí xuntábanse un mogollón de xente nun sitio, e onde habían un mogollón de mulleres, aparecían homes e sempre acababan pandeireta. Nunha esfollada, todos esfollaron millo, que se aparecía un rei, podías darlle un bico a un rei, estas espiga tinta. Sabedes, as espigas que salen así color tintas ou vermellas? Pois se tú estabas a esfollar e salías un rei, tiñas o dereito de darlle un bico a moza que quixeras. Era un xogo para socializar. E todo aquilo acababa con unhas castañas asadas e un viño e unha panderetada. Co cual, en esta terra triste con tanta chuvia e tanto frío, facíase baile luns, martes, jueves, sábados e domingos pola tarde. Por exemplo, en Fornelos Montes. E así, imaginadevos, todo o inverno, cando crecían os días, había máis traballo, menos tempo para bailar. Entón a xente era astuciada e collía o primeiro que tiña. Non había panderetas porque estaban rotas, o que fora, unhas cunchas. Si toco fino con fino, sona isto. Si toco grosso con grosso, si baixo a cuncha, porque lle meto este dedo, o de sinalar, meto por dentro, e baixo a cuncha, fai caixa de resonancia. Entonces, en fino e en grano, total, que había xente astuciera que o mellor facía isto.
Galicia, cada día máis linda, cada día mellor e mellor. Cada día máis linda, cada día mellor e mellor. Tararán, tarán, tarán. Tararán, tarán, tararán. Por que non? Por que non? Por que non? Unha das cousas que máis me gustaron a min é cando me contaban eso que vos contei de principio. Me decían, claro, é que aquí as rapazas con 13 anos, 12 anos, dependendo xa o físico, porque non miraban moito a edad, tamén moitas non sabían que tiñan 13 anos nin 12 anos, porque registraban no día que lles cadraba. Porque aproveitaban que había que ir á feira para registrala. Hai xente con diferencias de 3 anos, eu conocina, porque hasta que non se naceu o segundo fillo non baixaron cor 2 a registralo. Así. E logo tamén teño o caso dun amigo meu, que Javi, que creo que me está vendo, pero dixo, vou te ver por internet, que ten unha tía que para poder seguir traballando non jubilarse falsificou o carné 14 anos. Jubilouse aos 84, pero era a súa edad. Quero dicir, quítalle 14. Os 70 porque non lle quedaba máis remedio, porque a partir dos 70 sei que cosas de la administración que yo non te sé. Bueno, a cuestión está en que o que facían, faltan aquí, o que facían era darlle clase ás nenas nas cociñas das casas. E para eso utilizaban mogollón de cousas. Menos panderetas, porque non as sabían todas as casas, eran comunales. Pois utilizaban unha bandexiña, como esta, platos de porcelana. Téndelos visto? Estes platos que eran como de ferro por dentro, bañados en porcelana. Eso xa é contemporáneo, Eso xa casas castiñan. Os pratos de madeira, tapas de tarteira, cunha fouce, posta así, tiqui-tiqui-ti, ou cun tenedor, pero moitos eran con dediles, vale, tiqui-tiqui-ti, e facían, por exemplo, e aí enseñaban os ritmos para cando foran ao baile, ter que dar o turno para que as outras bailen. Saber tocar a jota, a muñeira, os agarrados, todo. Mai. Para bailar lo maneo, vivan Horda Beira Mare. Si me quieres te quiero, si no te olvido, que te quiera la madre que te ha parido, que te ha parido, que te ha parido. Si me quieres te quiero, si no te olvido. Pois vou acabar co bravú. Moitos lugares, isto ide tapando os oídos, Moitos lugares, hai que contar unha cousa, que os que fomos de recuperación por aí fomos cando nos cadrou. Eu, así que tiven 18 anos, xa de con 17 fun nun tren unha vez, no coche dun colega, eu non conducía con 17, claro, ou polo menos que se supera, non conducía. En aquel momento podemos ver o que vimos. Pero a xente que empezou, que tiña 10 anos máis, empezou 10 anos antes. E houve xente que recolleu nos 60. Aquí, fuxan os ventos, etcétera, etcétera, non? E fixeron o seu estilo de música baseado en moitas cousas recuperadas. Eso sí, é certo que hai jotas ou muiñeiras que non son de composición, porque eles facían moita composición moi interesante, bueno, brutal, que eran de recuperación directa. E eles escollían 4 cantigas, e hoxe en día pensamos que esa jota son esas cantigas, de primeira esta, de segunda esta, e eles o que fixeron foi escoller unhas cantigas, poñeles de un orden para poder gravar. Pero é certo que de antigo a xente botaba as cantigas que lle daba a gana, que lle viña a memoria, as que lle viña a mente. De tal maneira que podía botar unha jota de 20 minutos, botando 14 cantigas, 15, se lle interesaba, se había baile, se eso que vos contei antes. E hoxe en día, pois, esa parte perdémola un pouco, porque nas clases enséñanos a música del telediario. É así, é unha crítica constructiva. Máis de 4 cantigas non, porque hoxe en día está moi en boga ir a concertos como este, que eu, en principio, o que vou decir vai en contra miña, pero que eu este tocando todo isto, que non haxa naide bailando, calqueira señora, que en paz descansen a maioría,
que estuvera facendo isto, mandábame marchar e me decía, vai yo tomar o pelo a outro. Sí, non me tocaba máis. Cuidado. Ai, cuidado. Isto había, recuperouse moito en Ourense Sur, raya con Portugal, raya seca. Que hai datacións que noutros lugares, que antiguamente en outros lugares, que sei. Supoño, se o tiñan, por que non? Que non tiña unha chave como esta? Para ir fiar a un fiadeiro. Quero dicir, esta noite vou ir traballar a casa das miñas veciñas que van traballar o seu liño. E vamos todas as veciñas a traballar o seu liño. Entón eu gardo a miña chave da casa no mandil. E cando chego ali hai unha lareira con lume. Porque a persona da casa ofrecía uns roxóns ou o que se fora. E había este tipo de tixolas ou cazolos de rabo largo, porque se tes un rabo corto e o pos no lume, queimaste. E non ten outra razón de ser, é para poñelas desde lonxe e poder sacalas sin queimarte, nada máis. Chegou a ser tan popular que chegaron a ter tixolas colgadas que non se manchaban para cociñar solo por tocar. E porque era unha zona onde, zonas de interior moi deprimidas, con moita migración, onde o mellor unha pandeireta non se podía ter. E entón facían estas cabestratas, por decirlo unha maneira. Viva Bande y todos sus alrededores, viva Bande y todos sus alrededores, terra de moitas castañas, vivan los apañadores. Terra de moitas castañas, vivan los apañadores. Esa non me saleu moi ben, Fixen aí un... Si non vos lo digo, non o notades. Decid a verdad. Bueno, estamos tontos, Ahora me gusta. Aunque vou pro fiadeiro, non vou por fiar na roca. Aunque vou pro fiadeiro, non vou por fiar na roca. Vou por tocar o pandeiro, que esta noite a mí me toca. Vou por tocar o pandeiro, que esta noite a mí me toca. Aí vai. E creo que imos rematando, xa me queda... Sí que imos rematando. Eu busco, porque acabo tocando nun caixón deses. Bueno, había máis, comentaba aí uns compañeiros, e pido disculpas, que de verdad que sinto, son falso, non sinto nada, a verdad, pero que me quedaron atrás unhas cousas moi bonitas que chamaban fustes, que eran unhas seccións dunha vara de castiñeiro verde, unha vara máis ou menos deste grosor, metíanlle un corte así, longitudinal, que son pandereteiro, pero oculto, cuidado, e con un tamaño así, e doblábana, e atábana. Entonces, cando secaba, quitaban o atado, e quedaba con unhas pinzas do deiro xeo, sabedes? Pero así un pouco grandes. E con eso ían coller os ourizos dos castiñeiros. Os ourizos intentaban canto máis pechos, millor, porque cando abrían e sorrían, cando o ourizo sorrí, que se abre, enseguida lle entra o verme. É un perigo levar esa castaña moitas veces para casa, porque contamina as outras. E de antigo, o que facían era coller os ourizos antes de que abrisen, cargaban carros deles, e logo nunha zona máis higiénica, unha eira de malla ou o que fora, pisábanos e recoletaban a castaña e tal. E con esos que chamaban fustes, facían como culleres. Na hora da merenda de estar nos castañeiros con as varas, porque variábanse como os oliveiras, sabedes que varean así as oliveiras? Pois os castiñeiros vareábanse así, para facer caer os ourizos verdes e apañalos coas fustes. Pero non o truxen. Entón non sei para que vos falo del. Bueno, xa está. Isto que ven sendo, como lle chamades vos? Estarán desde a casa, Sacho, Aixada, Alejón, como que... Un Sacho. E que sabedes que pasa? Que o bonito que ten o gallego, como todas as linguas, o español pasa o mismo, o bielorruso é increíble, digo volo eu. Tamén lle pasa que por zonas hai certas cousas que se chaman de diferente maneira. Ainda así entendémonos ben. Isto na zona de onde eu vos traio esta variedade
que tamén hai datacións de que ocorría en moitos lados de Galicia, pero quedou para recuperar, recluída a unha zona das comarcas do Condado Paradanta, máis ou menos, o que facían era utilizalo para cavar, para chanzar a terra. E cando iban a unha labrada, e con isto quero acabar con solidaridade, fin da pobreza, produción, educación de calidade, coitados, aquela ao mellor se cadra non a tiñan, tiñan moita cultura, deixademe ver por aí, produción e consumo responsables, eu creo que daquela existía máis que ahora, aínda que son dos que penso, e dígovolo así, e este é un asesinato que vou cometer. O cambio climático comezou cando o home empezou a modificar a natureza. No momento que tallou polo pé árbores que naceran ali porque sí, para poñer un pé de millo, la empezamos a cagar. Pola miña forma de ver. Pero o que facían era, nunha veiga, iban todos a labrar a veiga deste señor. Todo o mundo. Entonces iba un arado cos bois, e os bois cando chegaban así unha esquina, poñedevos esta esquina, vede la alfombra desde aí. Cando se chega así por esta esquina, veñen os bois así, cando ganan a volta pola esquina, queda unha esquina sin labrar, porque o arado tamén fai a mesma forma. E antes non se deixaba sin sementar, nin estas. Entonces, botaban a 2, 3, 4, eu que sei, mulleres das que estaban ali, con lejóns que lle chaman ali, lejóns sachos, a este falta yo pavo, non me cabía na maleta, tendes que disculpar, facían o man, e chanzaban tan fondo como un arado. Eso era darlle, E polo medio da terra aparecía o que lle chaman un seixo. Non valía calquera pedra. Home, se non había outra, valía yeso que houvese. Pero buscaban unha de cuarzo, un seixo, branco. De acordo? E aí o que facían era, cando acababan de cavar, dabanlle como prisa, facíanlo ben, pero presa, porque o que facían era un desafío coas que chanzaban a outra esquina da veiga. E había 4 aquí, 4 ali, 4 ali, 4 ali, 4 colá. E cando acababan de cantar, empezaban a tocar tin, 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 e as daiquilles cantaban as alá. Entonces, por que vos predín, por favor, que vos colocarades a mitad aquí e a mitad lá? Nas vosas casas facedeo. Os da Coruña e Ourense, pa un lado. Os de Lugo e Pontevedra, pa outro. Cando faga aquí, Lugo e Pontevedra. As persoas alleas á comunidade de Galicia escollan seu posto. Ou busquen un orixe pretérito, que sei, un bisabuelo perdido, ou que sea. Inventadevos algo que queda precioso. Eu tiña un bisabuelo en Waterloo, pois eso. Ala, tiramos. Pois, cando eu toco isto, vou facer de vos. Vos sodes as sachadoras que tendes o sacho. Vou facelo por vos. O que tendes que ter claro é que lle ides cantar unhas cantigas de amor. Era un desafío, era cañita, cañita, cañita brava, as outras sachadoras. Entonces, as outras sachadoras escoitaban as palabras, a mensaxe, a profundidade, e cando estaban no ailá, lle facían jíbara. Bueno, o que viñeran, man, era a dar caña. Entonces, escoitade a mensaxe e logo de botar esa cantiga, se acaba aplaudindo, bravo, vivamos nós, e empezan a dar daqui. Tin, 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 e vos botan unha cantiga de lá. Cando sintade a mensaxe, e veño aí lá, e escoitedes o que vos chamou, menor guapas de todo, pois lle facedes, xa tua nai cosía pa fora, o que fora, o que sea. Vale, de acordo? Ai, bueno, aí non quedaba títero con cabeza. Entón, eu cando dei coa pedra aquí, vos lle dades palmas, porque vou lle ter que dar suave, porque vexo a Xavier ali que está sufrindo cada vez que toco un ferro aquí, fai para el internet. Xa reventamos cuantos peceses? Todavía non protestou naide, non? Bueno, pois daquela. Vamos alá. Palmas por aí, venga, va. Aí está. E lle botamos as daqui. Nos daqui e Bordalía somos tantas como a vos. Nos daqui e Bordalía somos tantas como a vos. Mataremos o carneiro e os collóns serán para vos. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Sodes da universidade, verdad? Como se nota, que pouco enrollados, porque normalmente coa xente así do pueblo llana participa. E vos quedastes así, yo, catedrático.
Bueno, vamos, hombre. Ahora, as palmas dádelas, verdad? Veña, va, e vamos. Nos daqui e Bordelia somos tantas como a vos. Nos daqui e Bordelia somos tantas como a vos. Paso o río polo medio e a morriña quedan vos. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Tema. A subir pola purrela e a baixar por un cordón. A subir pola purrela e a baixar por un cordón. Eu traiote retratada nos collos do meu castrón. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Vamos, vamos. A subir por un cordón, a baixar pola purrela. Subir por un cordón, a baixar pola purrela. Eu traiote retratada no cu da miña cadela. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Pero esta xente realmente isto era unha festa que se montaban entre eles e era unha cousa bonita. Por qué? Porque eso te sale del alma e eso liberas. E non necesitas psicólogo. E acabas de chamar a veciña o que non está escrito. Porque cantando se permitía nas regueifas, nos desafíos, chamábanse de todas. E logo, vamos a tomar un viño. Pero logo levábanse ben porque tampouco quedaba outro remedio. Por non lles queda. Hoxe en día xa todos temos a nosa lavadora, el microondas, como fai, as fraisais, entón a caldera de gasoil e as pantallas estas que botan a luz refletida para arriba, como lle chaman? Paneles solares. Eso, xa temos cada un o seu, non necesitamos de naide. Non necesitamos de naide. Hasta custa ter comunidade. Daquela necesitábanse. Botábanse as cantigas, liberaban e o día seguinte a traballar todos xuntos. E botábanse isto. Todos. E todas. Sempre somos e seremos, sempre somos e seremos. Sempre somos e seremos, sempre somos e seremos. Sempre nos quixemos ben e sempre nos quereremos. Ai la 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 la. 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 Pois hasta aquí. Eu, como non sei se vou en hora ou non, non sei se existe un turno de preguntas ou algo así, ou directamente o deixamos aquí, presento factura mañá e acabou. No, se alguén quere facer unha pregunta, pois achegamos vos un micro para que preguntedes. Ai, eu fixe unha trampa, e vou marchar con esa trampa feita, para que manden dende casa correos electrónicos, emails deses, e cousas dicindo, pois ao final me pasou con... Xa está, non me lo digo. Que pasou? Non, aí si non me tramo. Non ten gracia. Si non ten gracia. Algúna preguntiña máis por aí? Nada, a ver, preguntas? Alguén quere preguntar? Eu quero darche as grazas. Pois eu agradecidísimo que me convidardes. Sabedes que disfruto moito e sobre todo cando me meto con vos. Porque para min é o meu psicólogo, entendede? É verdad, eu chego aquí e vexo que hai un pouco de tensión, que claro, a ver, as manadas fan tamén, E a xente das casas sodes moita. Pero soliña, ou mellor se cada tendes un primo veciño ao lado, ou que teñades. Eu non me vou meter nas relacións hoxe en día. Pero aquí sodes poucos de cada lado e non quedas así, ai, eu soliño... Claro, coitados, al psicólogo, xa está. Eu quedei máis ancho que alto dicindo o que quería. Moitísimas gracias, Ana, de verdad, moitísimas gracias a UNED. Moitísimas grazas por vir. De algo, todo o que dixen é cuestionable,
e ojalá siga sendo cuestionable durante moitos anos. Ojalá. Moitas grazas de corazón. Moitas grazas.